Nos en 1997 démonos conta de que podíamos comprar o Idria II e fomos a miralo. O ver que tiña a máquina de vapor, pois decidimos volver a modificar o proxecto que tiñamos en mente e conservar a máquina de vapor. E aí empezou a aventura. O barco é de 1966, empezaron a construílo en José Roberto e Hijos en Vigo en 1963 e acabaron en 1966, pero fixérono con línea clásica de principios do século XX e pasaron toda a maquinaria a vapor do Idria I ou Idria II, por eso se conserva a maquinaria de vapor. O proceso de restauración foi moi largo porque nós non tiñamos os cartos xuntos, entonces tuvo que ir por fases, non? En o 2006, na primavera, por fin, en marzo, empezamos xa como buque de pasaxeiros. Fixemos no 2006, por exemplo, o Barco da Memoria, tamén o programa Descubre Galicia, que é con a Consellería de Xuventude. Tamén fixemos traballos como, por exemplo, no ano pasado ir a Brés, non? Representando con outras 25 embarcacións a Galicia. Tamén traballamos con turistas máis ou menos normales, por exemplo, con a axencia viajarsolo.com ou con Alcaraván, que está especializada en parques nacionales, ou co Grupo Natura, ou intentamos facer un turismo un pouquiño distinto, porque nós, aparte de ser armadores, somos tripulantes. Ahora mismo en España estánse restaurando, bueno, este xa está, pódese decir que restaurado, dous vapores. O Idria II e o Correillo La Palma, que creo que está en Tenerife. Eles todavía non funcionan, supoño que chegarán a funcionar. Se pode dicir que na península somos os únicos, non? En España, se contamos a Canarias, dentro duns anos haberá outro. Temos unha páxina web que é www.idria.net. Tamén temos un blog, porque ahora estamos pensando en facer unha asociación. O blog chamouse nun principio e chámase Amigos del Idria II.blogspot.com, inda que ahora estamos pensando en facer unha asociación que se chamará Asociación do Idria e Amigos do Mar.